Hoxe imos falar de como se escriben as terminacións dos tempos verbais que rematan en aba. A norma é moi sinxela. Xa que todos os tempos verbais que rematan en aba, abas, abamos, abades e aban escríbense con B. Imos ver algúns exemplos. As mazás estaban boísimas. O afialapis afiaba moi ben. No foguete voábamos nós. Con esa lámpada brillabades como a lúa. Está claro, non? Se rematan en aba, abas, abamos, abades ou aban, sempre van con B. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache inventa unha frase inspirada nesta imaxe e que teña un verbo coa terminación aba. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. Por exemplo, as nenas chamaban a súa nai. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!